Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes a todos, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela no 107.7 de FM. Saúdavos como sempre Ramón González, con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil grabando este programa, por se non o podedes escoitar agora na radio, para que poidades ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Reto de altura o próximo sábado en Vista Alegre, onde van competir dous dos mellores equipos ata agora na segunda división neste 2018, o Pescado Rubén masculino e máis o Rivas Futsal. Hoxe falaremos no programa dese partido e tamén falaremos da fase final do Campeonato de España Femenino Sub-21, na que participará Galicia e na que estará a xogadora do Pescado Rubén, Judith Pedreira. Como xa fixera pois na fase previa do torneo, na que o combinado galego pois se desfixo de Valencia e de Navarra. Hoxe vamos a empezar, por suposto, por saudar ao noso convidado de hoxe. Boas tardes, Luisma. Buenas tardes. E imos empezar por falar con Luisma dese partido da segunda división masculina, Pescado Rubén Rivas Futsal, o sábado ás 6:30 da tarde en Vista Alegre. Como dicía na introducción, bonito reto entre dous equipos pois que malia de vir de perder os dous os seus envites, o Burela ante o Barça B e o Rivas ante o Manzanares, pois están a competir de maravilla neste 2018. No que vai de ano, o Rivas Futsal sumou 13 puntos de 18 posibles e foi quen de gañar a rivais como Puerto Llano ou Antequera, os dous da zona alta. E tamén empatou ante o filial do Barça. A estadística do Rivas é calcada para o equipo laranxa, pois que derrotou polo camiño a rivais como el Pozo B ou Bisontes Castellón. 4 puntos separan os dous conxuntos, o cadro que adestra Juanma é segundo, ten 39 puntos, mentras que o cadro madrileño é séptimo con 35 tantos. Destacar tamén pois que o Rivas está a ser un dos mellores visitantes da Liga, leva 6 victorias en 10 encontros, mentras que o Pescado Rubén pois a medida que foi avanzando a competición foi gañando solidez na casa co paso das xornadas e suma 20 tantos dos 33 disputados como local. Imos falar logo con Luisma deste encontro. Bueno, Luisma, como foi a semana de adestramentos? Bueno, un poquito atípica esta semana, hemos tenido bastantes lesionados, pero bueno, confiamos en que se recuperen todos para el sábado y puedan jugar. Bueno, lástima esa derrota en Barcelona, estuvestes a punto de puntuar, fostes todo o partido por detrás no marcador. Importantes os detalles no fútbol sala, non? Encaixades gol no minuto 2, quizá vos lastrou un pouco eso. Sí, no empezamos bien el partido, yo creo, y fruto de ello pues tuvimos que ir a remolque y al final siempre cuesta más. Yo creo que no estuvimos todo lo concentrados que podíamos. Volve a competición a Vista Alegre, donde, como dicías, estades indo a máis a medida que pasa a competición. Era un pouquiño o problema do equipo a regularidade na casa, e estades últimamente sacando bons partidos. Sí, este 2018 parece que hemos cogido una buena racha, parece que están saliendo las cosas bien y eso es a lo que tenemos que volver, ¿no? Olvidar el partido del sábado en Barcelona y volver a hacernos fuertes en casa, que ya solo nos quedan 9 partidos y nos tenemos que tomar todos los que quedan como si fuese una final. Bueno, sobre o rival, o Rivas, está aí en posición para tentar clasificarse para playoff. Sorprende o nivel do voso rival hasta agora? No, sabíamos que era un equipo joven, pero muy bien trabajado, que hacen bien las cosas. Sabíamos que iba a tener mucha solidez en su casa, pero parece que la está teniendo también fuera y es un rival duro que yo creo que va a estar luchando hasta el final por entrar en los playoffs. No partido da primeira volta xa vos costou un pouquiño, pero fostes capaces de levar os tres puntos, 2-3. Como foi ese partido? Sí, ese sí que fue un encuentro que yo creo que jugamos bastante bien, lo planteamos de manera muy seria y estuvimos los 40 minutos concentrados y a pesar de que el marcador al final se apretó con un gol suyo al final con portero jugador y eso, pero bueno, yo creo que sí que estuvimos bastante bien ese partido y nos lo podemos llevar más o menos con solvencia. É un equipo, o Rivas, que destaca pola súa fortaleza normalmente na casa, que ten un pista de goma, se si non me equivoco, non? Sí, juegan una pista de goma que al final es bastante diferente al parque en el que juegan la mayoría de equipos. También juegan los domingos por la mañana, que eso, quieras o no, te condiciona un poquito cambiar el horario. Y sí que en casa están haciendo bien las cosas, pero también han ganado fuera rivales importantes y sabemos que van a venir aquí con ganas de llevarse los tres puntos y seguir arriba en la clasificación. Sobre todo destaca eso, non? Ou chama a atención eso que está a mostrarse moi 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 sólido fora, non? Que, bueno, pues eso demostra a competitividade deles. Sí, demuestra que, a pesar de que son jóvenes, como te he dicho, sí que son jugadores que ya llevan años jugando en primera división, en segunda, y que hacen bien las cosas. Entonces, al final, pues si estás en el partido, cualquier equipo te puede ganar el partido. Ahora yo creo que la clasificación está muy igualada, todos los equipos están jugando algo, salvo quizás Tenerife y Lugo, que están un poquito más con el tema del descenso, pues un poco se están jugando menos porque ya lo tienen a más distancia, pero los que no están luchando por quedar primeros están luchando por entrar en el playoff, los que no, por salvarse el descenso, así que cualquier equipo te puede dar una sorpresa. Está bonita a segunda división, ¿eh? Tanto por arriba como por debaixo. Para el espectador sí, para los entrenadores no sé si tanto. Vos sufrides un poquiño máis, non? Por que se caracteriza este Rivas? Aparte da xuventude que xa fixache fincapé, en que debe descoidar para gañar o partido? Bueno, juegan muy bien con pivot, juegan con un jugador que se llama Blecua, que lo hace bastante bien de pivot. Para nuestra defensa creo que nos viene mejor defender 3-1 que defender a juegos de 4 y, bueno, creo que tenemos que hacernos fuertes aquí en casa. Ellos, tenemos que tener cuidado cuando meten el balón a pivot con las continuaciones de los demás jugadores, la estrategia también son buenos. Bueno, es un equipo muy bien trabajado, tenemos que estar atentos a todos esos detalles. Un dato que chama a atención é un rival que marca moitos goles, non? Estaba mirando un pouco estadística, 83, o segundo equipo da categoría que máis marca. Sí, tiene un juego muy alegre, les gustan las transiciones, les gusta correr, les gusta partidos a muchos goles. Entonces nosotros no tenemos que entrar en eso, porque si por algo nos hemos caracterizado hasta ahora ha sido por encajar pocos goles. O sea que ellos lo intentarán llevar a goles y nosotros, pues, a marcador más corto. Hai algún xogador a seguir fiando con esa capacidade anotadora que ten o Rivas? Pablo Ibarra leva 21 tantos. Algún outro xogador? Sí, tienen jugadores que Pablo Ibarra mete muchos goles, Pablo Mel también lleva muchos años jugando, también jugó en Santiago, jugó en primera, en la cantera de Inter, portero también está siendo seguido por muchos equipos de primera división. La verdad que tiene un equipo joven pero muy competitivo. Bueno, Luis, me chega o último treito da temporada, partido na casa importante, supoño, a afición de Vista Alegre. Sí, al final la afición no mete goles, pero se nota, ¿no? Tema presionar a los árbitros, tema animar cuando estamos más bajos de juego, al final se nota. La verdad que poco a poco, según ha ido avanzando la temporada, hemos notado que la afición ha ido a más y queremos que esto siga hasta el final. Estabas acostumbrado a xogar, bueno, en Ribera Navarra, primeira división, que che parece a afición de Vista Alegre en comparación, bueno, con outros equipos onde tes estado, con outras aficións de segunda división? Pues la verdad que, bueno, que siempre he tenido el placer de estar con una afición bastante buena, como es la de Ribera Navarra, que ya le dieron el título a la mejor afición de primera. La verdad que es Tudela en ese aspecto es bastante parecida a Burela, ¿no? Es un pueblo pequeño que la gente va a ver fútbol sala, que le gusta y, bueno, pues nosotros contentos de que esto sea así. Dá puntos, non? Ao ánimo do público, sobre todo nos momentos do partido máis. Sí, en los momentos finales donde se decide todo, no es lo mismo estar en un campo que esté vacío que en uno que esté dentro de la gente, que esté animando, que esté metiendo presión a los árbitros, a los contrarios. Bueno, Luis, no, pois esperamos que Vista Alegre, pois, estea a reventar, esperamos que levades os tres puntos e moita sorte. Muchas gracias. Un placer terte aquí. Imos falar agora da primeira división feminina. Sabedes que non hai partido nesta fin de semana, hai descanso para o Pescado Rubén, e hai descanso, hai parón porque pois se celebra o Campeonato de España Sub-21 feminino de fútbol sala, que se vai celebrar en Salou. Ali van competir as catro mellores seleccións autonómicas, entre elas Galicia, e co combinado irmandiño pois está a xogadora do Pescado Rubén, Judith Pedreira. A nosa selección pois ten como obxectivo recuperar o trono español, pois, que acadou en 2015, cando se impuxo a Comunidade Valenciana por un tanteo de 7-3 na final, en a que estaba pois unha xogadora tamén do Pescado Rubén daquela, a cervense Paula Cortiñas. O combinado galego vai competir nas semifinais fronte ao anfitrión, fronte a Cataluña, será o sábado ás 12, e antes, na primeira semifinal, pois vanse medir Andalucía e Murcia. A final disputarase o domingo ás 11 horas, ás 11 da mañá. E creo que temos ao outro lado do teléfono pois a representante do Pescados Rubén nese torneo, a Judith Pedreira. Boas tardes, Judith. Buenas tardes. Chegastes a Salou, estades de viaxe? No, salimos después, a las 12. Ás 12. Bueno, imagino que ilusionada con este reto. Sí, muy ilusionada, con muchas ganas de que llegue ya el sábado para empezar esta fase final y con muchas ganas de que podamos hacer algo grande. Bueno, que destacarías deste equipo, desta selección galega que nos vai representar en Salou? Pues yo destacaría la ilusión que vamos todas y las ganas que tenemos de poder llegar a esa final y, como no, poder ganarla. Bueno, sempre é bonito un torneo así, pero este ano ademais parece que pinta moi ben, non? Son catro seleccións de moita tradición no fútbol sala de base. De feito, hai unhas semanas no campeonato sub-17 pois enfrontáronse dúas das participantes, Andalucía e Murcia. Cataluña e Galicia son clásicos nas fases finais. Moi atractivo este torneo. Sí, estamos en la fase final cuatro selecciones que a priori siempre solemos estar en las fases finales. Se quedó fuera Madrid, de hecho quedó eliminada por Murcia, entonces pues eso quiere decir pues que hay mucho nivel. Entonces nosotras tenemos la suerte de poder ser una de ellas y vamos a luchar para estar en esa final. Bueno, tocouvos Cataluña, non? Un dos cocos da competición, como se sabe dicir, e ademais equipo anfitrión, equipo da casa. Sí, jugamos allí en su casa, pero bueno, yo pienso que si hacemos el trabajo que venimos haciendo desde que empezamos a entrenar y salimos concentradas ya y metidas en el partido desde el calentamiento, yo pienso que les podemos ganar y poder estar en la final. Supoño que tedes referencias delas, cales son un pouquiño as xogadoras que marcan a pauta, como xoga Cataluña? De ellas todavía aún no hablamos porque ahora esta semana estuvimos centrándonos en corregir algunos detalles nuestros en la fase previa. Hablaremos mañana sobre ellas, pero bueno, yo conozco a dos jugadoras que juegan en el Esplugues, entonces, pues bueno, no te puedo comentar así tampoco mucho, pero no quita que sea una selección muy fuerte y aún más, pues jugando en su casa, saldrán pues a por todas. Bueno, Judith, pois a ver se sodes capaces de sobrepoñervos pois a afición, a sobrepoñervos a Cataluña e alcanzar a final e a partir de aí a soñar. Que disfrutes Ojalá. da experiencia. Muchas gracias. Gracias, Judith. Gracias. Bon viaxe. Pois esperamos que Galicia poida facer un bo papel nese Campeonato de España Sub-21. Repasamos pois a convocatoria de Pili Costa: Sandra Rodríguez, Inés Suárez, María Gómez e Marta López Pardo van convocadas polo viaxe a Samarelle. Inés Casasnovas, Nerea Lorenzo e Antía Pérez do Ourense Envialia tamén forman parte desa convocatoria. Clara Fernández do Cidade das Burgas, Yolanda Martínez e Carolina Agulla de Poio Pescamar e máis María González de Benvibre completan o equipo galego no que estará Judith. Outra noticia pois relacionada co Pescados Rubén, relacionada coa base: os burelistas Nicolau Vizoso, David Méndez, Jorge Quelle e máis Gustavo Enrique foron convocados para adestrar esta tarde en Guitiriz coa selección galega tamén na súa categoría, que neste caso é a cadete. Imos seguir falando de fútbol sala, recordarvos os horarios de base dos equipos da canteira do Pescados Rubén para esta fin de semana. Hai sete partidos en Burela, a fin de semana xa arrinca o venres co partido do filial femenino contra o Pastoricense, será ás 8:45 no Monte Castelo, e o filial femenino volverá a xugar o sábado, así que teñen un exixente fin de semana, volverá a xugar o sábado, neste caso contra a Cidade de Lugo, ás 4 e desta volta en Vista Alegre. O sábado pola mañá haberá partidos desde as 9:30 da mañá, abrirá fogo o Lembín B, e xogará despois o Infantil B, e despois será o turno dos dous equipos benxamíns. Completa a xornada deste fin de semana en Vista Alegre o Pescados Rubén Celeiro Xove de Biberóns. O sábado ás 4:15, só que neste caso non en Vista Alegre, senón no Monte Castelo. Imos seguir falando de fútbol sala, acabar o bloque deste deporte, falando da segunda B, donde sempre xove, que se mide, recibe neste caso ao de Porcil Guardado o sábado ás 5 da tarde en Xove, despois desa derrota contra o Leis por 6-3, pois un rival directo na loita pola permanencia dos de Pardeiro, pois o equipo xovense quere poñer canto antes terra de por medio cos postos de descenso. A derrota de Pontevedra foi a segunda consecutiva para onde sempre xove, que estará, bueno, pois a ter moitas dificultades con lesións, con sancións, e que está pois a afrontar prácticamente todos os partidos en cadro moi moi escaso de efectivos. Na vindeira fin de semana pois afronta aínda por riba pois un duelo difícil ante un rival, o conxunto palenciano, pois que malia ser o terceiro clasificado, pois tampouco pasa por un bo momento precisamente. Falábamos aí uns minutos con Javier Pardeiro antes do adestramento do Xove sobre esa derrota na pista do Leis e sobre ese partido contra o Guardo na casa. Isto nos contaba Javier Pardeiro. Javier Pardeiro, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Empezamos por esa derrota contra o Leis, como viche o partido? Bueno, ven un partido complicado, un partido onde saímos á pista, é verdad que nos puxemos rapidamente 3-0 perdendo, prácticamente non nos tiraron moito a portería, quero decir, porque foron accións un pouco fortuitas, é dicir, ganaronnos dúas veces a espalda e malos despexes fixeronnos gol, prácticamente estábamos 3-0 ao empezar, no? Depois refixémonos, fomos facendo doños do partido, donde dispuxemos de moitas máis ocasións que eles, donde nos puxemos 3-2 e incluso non só empatar, sino que podíamos haber conseguido poñernos por diante nesa primeira metade. Non foi así. No comezo da segunda volvemos a sufrir un gol de dos rechaces, con 4-2, despois apostamos polo 5-4, e donde durante moitos minutos fixémolo moi moi ben, pero claro, no 5-4, cando tes oportunidades hai que aproveitalas, porque senón tes moi desguarnecida a toda a portería e bueno, fixeron-nos gol desde a súa área, o portero non sei se fixo un gol ou dous que nos matou un pouco no partido, pero bueno, dimos a cara, peleamos baixo as nosas circunstancias, temos moitísimas ausencias para este partido, incluídas as dos porteiros, pero bueno, traballamos e dimos a cara en todo momento. Bueno, comprímese a clasificación, o equipo ten unha renda aínda boa sobre os equipos de abaixo, pero hai que sumar, non? Sobre todo para non meterse nunha dinámica negativa. Pois agora vamos estar nunha situación complicada, porque seguimos tendo a Javi pois lesionado de menisco, ahora Pulido pois está de extensión, pero este fin de semana encima pois non podría estar por motivos laborais, sumado a de Antón, a de Bruno, non sei, Nete non sabemos se podemos contar con él, Marcos probablemente traballe, podemos encontrar que para este partido pois igual teñamos sete xogadores, incluído dos porteiros, que non podemos contar. Entón, pois, vámonos a pasar mal, sobre todo Manu tamén, que veño un partido de sanción. No día de hoxe temos un partido de casa contra Guardo, que, bueno, que somos capaces de puntuar e que, bueno, farémolo moi, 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 moi ben, moi por encima das nosas necesidades, e pois vamos a Zamora, que prácticamente ten casi a liga ganada. Entón, pois, bueno, cos pés no chan, traballando, xa conocedores da situación, que vamos a enfrentarnos a unha situación moi complicada agora, pero traballamos moi ben ata o de agora, entón, pois bueno, gracias a Dios temos bastantes puntos de diferencia e esos puntos de diferencia sirven para cando estás pasando malos momentos ou tes dificultades, pois que che sirvan para ter un bo colchón, non? Falabas do próximo rival, o Guardo, un equipo que además cambiou de adestrador hai unhas semanas, non? De Miquel Diestro a Eloi Alonso, que xusto además foi porteiro aquí na Mariña no Porto de Celeiro, bueno, un rival que está terceiro, pero que cambia de entrenador, un rival ferido, non? Nunha situación un pouco extraña, non? Sí, é un rival ahora mismo en situación rara, sobre todo porque é un rival, unha plantilla con adestrador que fixeron ao principio diseñada para quedar campeona de Liga, pero bueno, problemas internos, diversas historias que están tendo todos os anos, creo que están eligindo mal, e a verdade é que Pasaron un golpe moi duro para eles, porque é un equipo confeccionado para ganar a Liga, pois ahora mismo que estés a 12 ou 13 ou 14 puntos do primeiro clasificado como é Zamora, pois están pasando moi mal. Entonces eso pois leva a cambio de xogadores, cambio de adestrador, dinámicas malas, pero ainda así siguen tendo un auténtico equipazo. É dicir, eu vinos o outro día, perderon na casa, pero traballaron moi ben. Veremos se si tuveran algunha ausencia, como tuveron no último partido que perderon, como seu a día de hoxe o mellor xogador, Chochi, ou un xogador que ficharon de Zamora ao principio, pois hombre, igualarían esas forzas con respecto a nós, pero bueno, se ven con todo o equipo vai ser un rival temible, duro e difícil de poder conseguir algo positivo contra eles. Bueno, Javier, pois que sepades refacervos as baixas, que sepades competir contra ese rival tan complicado que aguardo. Intentaremos, a verdade é que temos moitas ganas, moita ilusión, e aínda que nosotros tivemos dificultades en canto a efectivos, pois sempre somos capaces de sacalo adiante. Imos falar agora de baloncesto. Vamos falar dos resultados colleitados polo Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana en segunda división cadete masculina. Rotunda victoria no derbi mariñao entre o Celtas, 114-55. Son sete victorias e catro derrotas así as que acumulan pois os cadetes bureleses. En infantil femenino, victoria do Burela 0-5 na cancha do Franciscanos por 34-43. En segunda minibásquet masculina, pois o equipo burelés segue dando alegrías, líder invicto da súa categoría, e a súa última víctima foi o Club Baloncesto Viveiro por un resultado de 51-62. Tamén ostenta o liderado, neste caso o equipo feminino da categoría, tamén sen ceder unha soa derrota, o Alas de Mariposa, que derrotou pois con solvencia ao conxunto vivariense por un 69-18. En pre-minibásquet, derrota do equipo masculino en Viveiro na pista do líder, unha pista complicada, 79-52. E recordarvos tamén pois que esta fin de semana o equipo preinfantil comeza a súa andaina na loita pola Copa Federación. Será o domingo ás 5 horas en Vista Alegre, recibirá pois ao PBB Porriñés. Imos acabar falando de fútbol este programa de Xogo Bonito. Tamén recordarvos un par de horarios. En segunda autonómica, a SD Burela recibe ao Mondoñedo o domingo, será ás 4:15 na Marosa. Dicirvos pois que na fase provincial, neste caso, tanto Porto de Burela infantil como juvenil xogan a domicilio. Os dous equipos pois vanse desplazar a Cheda, onde os agarda o sábado o mesmo rival, o equipo lucense da Residencia. Pois desexamos moita sorte aos discípulos de Javi Ruiz, tamén aos discípulos de Oque, e despedímonos por hoxe en Xogo Bonito. Convidámosvos a que sigades escoitando Radio Burela. Agora ven Pepe Peino cos seus convidados en Parolando. Hoxe van falar do envellecemento. Pola nosa parte, darvos as gracias por atendernos como sempre. Aquí estaremos o luns para falar da xornada do fin de semana, mesma hora, mesmo dial, 8 da tarde, 107.7, en Xogo Bonito. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.